Non sei se será nin para vos nin para min, non sei como... Bueno, vos e tal, no momento no que saídes, aproveitade. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Hoxe é un luns distinto aos habituais, pero ao mesmo tempo idéntico a moitos outros días nesta casa. Digo distinto porque celebramos unha xunta de goberno un luns e lo ben motivado porque o venres pasado era festivo e por iso a pospuxemos para hoxe luns. E digo que é idéntico a outros moitos días nesta casa porque temos outro día no que avanzamos en asuntos fundamentais para a provincia. Ademais, o venres volveremos a estar aquí para dar conta da xunta de goberno que se vai a celebrar. Eu resumo rapidamente os asuntos que se van a tratar na xunta de goberno de hoxe luns e que van a supoñer unha mobilización de case 4 millóns de euros entre a aprobación dun convenio co Concello de Pontevedra para mellorar a mobilidade peonil na estrada entre o Marco, Tomeza e Figueirido, un investimento que alcanza os case 1,7 millóns de euros. Por outra banda, tenemos a adxudicación por 210.000 euros dunha rede de comercio local en 8 concellos da provincia ao beiro do programa da Túa Man Rural. E tamén daremos visto e prace a un plan de grande importancia para este goberno que xa anunciamos hai unhas semanas. Aprobaremos as bases do Plan Provincia Comunitaria, dotados con 1 millón de euros, e tamén do Plan Máis Agua, para apoiar as comunidades de usuarios de augas con outro 1 millón de euros. Este, si vai a ser un goberno aliado co tecido asociativo e civil da provincia, este sí que cree nos colectivos veciñais e hoxe pretende dar exemplo con este compromiso. E logo, antes de entrar xa no que é na orde do día da Xunta de Goberno, comentarvos dous apuntamentos moi breves. Un que ten que ver en materia de reto demográfico. Hoxe publicanse no Boletín Oficial da provincia as bases para a selección do alumnado e dos influencers do proxecto HUB para a loita contra a fenda digital e soidade non desexada, da que xa informei noutras ocasións. Aquí o prazo de selección remata o 31 de xaneiro. E logo, outra cuestión, neste caso, en materia de medio ambiente, o Goberno provincial vai proceder á entrega de 9 puntos limpios aos concellos de Gondomar, A Guarda, Alhama, Meaño, Nigrán, Ponteareas, Silleda, Vilagarcía e Mancomunidade do Morrazo. Trátase concretamente de sistemas de xestión de residuos de aparellos electrónicos e o investimento rolda os 70.000 euros por concello. E xa entrando en asuntos de xunta de goberno, como vos adiantaba, hoxe aprobamos un novo convenio de colaboración co Concello de Pontevedra. En esta ocasión, trátase dun proxecto de mellora da mobilidade peonil mediante a construción dunha senda peonil na estrada provincial 002, que discorre entre o Marco, Tomeza e Figueirido. A obra ten un orzamento de máis de 1,7 millóns de euros, o 80%, preto de 1,4 millóns de euros corresponde á Diputación, e o 20% restante, preto de 350.000 euros ao Concello, a quen tamén lle corresponden os 20.000 euros que foron necesarios para realizar as expropiacións. Pero, como o Concello solicitou unha subvención á Diputación para cubrir a súa achega, pois, en realidade, será a Deputación a que financie o 100% desta obra. A obra desenvolvese nun tramo de 2,5 kilómetros ao longo da cal se contempla o que é a pavimentación da estrada, a construción dunha senda peonil de formigón colorado de 2,5 metros de ancho mínimo na marxe estreita da estrada. Ali onde non sexa posible acadar este ancho, pois implantaránse zonas de convivencia. Logo tamén se procederá á mellora do sistema de drenaxe de augas pluviais
e a reposición dos servicios afectados pola execución de obras. Eu xa digo, todo isto será o que se faga nesta estrada do municipio de Pontevedra, xa digo, cun orzamento de 1,7 millóns de euros. Máis asuntos. Outro dos nosos grandes obxectivos é a dinamización e a promoción económica da provincia e de maneira específica do rural. E con este obxectivo avanzamos na posta en marcha do proxecto da Tuamán rural de apoio ao comercio. Hoxe axudicamos preto de 210.000 euros a posta en marcha dunha rede de comercio local e produtos kilómetro cero en 8 concellos da provincia: Arbo, Campo Lameiro, Cuntis, Forcarei, Meis, Mondariz, As Neves e Rodeiro. Trátase dunha aposta que contribuirá a unha mellora da produtividade do comercio e da hostelería destes 8 concellos, creando vínculos comerciais, estreitando e fortalecendo as relacións de subministración. E, ademais, configuramos unha comunidade de aprendizaxe que vai a permitir compartir coñecementos e experiencias que contribúan a mellorar a produtividade, incrementar as vendas e engadir valor ao produto ou servicio. E agora pasamos ao asunto principal da Xunta de Goberno de hoxe luns. Durante 8 anos, esta Deputación deixou de sen convocar as liñas para axudar as entidades de acción comunitaria, é dicir, para movementos veciñais, agrupacións de mulleres rurais, entre outras entidades, que en definitiva comparten meta coa Diputación, que é facer máis provincia. Corrixir esta decisión, que entendemos que é inexplicable, errónea e caprichosa, foi un dos compromisos deste goberno provincial que asumimos e tamén que xa anunciamos no seu día aos alcaldes na reunión que convocamos no Pazo. Non podemos entender nin compartir que se ignoraran de xeito sistemático as demandas por parte das asociacións, sendo Pontevedra precisamente a provincia de Galicia que, ante outras administracións, estes colectivos máis solicitudes de axudas se presentan, como tampouco non podemos entender nin compartir que se desprezara o papel das entidades na cohesión territorial, na sustentabilidade e no equilibrio territorial. E non podemos entender nin moito menos compartir que se descualificara o papel dos movementos veciñais como grupos aos servicios de outros intereses distintos que non sexa o de mellorar a vida dos veciños. Así que hoxe vimos a enmendar esa injustiza e a materializar o noso compromiso. A Xunta de Goberno dará o visto e prace hoxe ás bases do Plan Provincia Comunitaria, o Plan Más Aqua, dotado con 2 millóns de euros, co obxectivo de apoiar os investimentos e os equipamentos do tecido asociativo con axudas entre 6 e 10.000 euros. Que pretendemos con isto? Ademais do exposto xa, pretendemos mellorar a contorna do rural e determinadas zonas urbanas, potenciar a capacidade das propias asociacións, mellorar a calidade de vida local e os equipamentos veciñais e contribuir á implantación homoxénea destas asociacións por todo o territorio. E falemos, en primeiro lugar, do Plan Provincia Comunitaria. Dotado con 1 millón de euros, trátase dunha liña de axudas da que poderán beneficiarse asociacións de veciños, confederacións, federacións ou unión de asociacións de veciños, así como tamén a Asociación de Mulleres Rurais, sempre cando estean legalmente constituídas, teñan o domicilio social na provincia de Pontevedra e estean inscritas no Rexistro de Asociacións da Comunidade Autónoma de Galicia. Serán estas entidades as que poderán acceder a axudas dun mínimo de 6.000 euros e un máximo de 10.000 euros, ca posibilidade de financiar 2 tipos de proxectos. A execución de obras de acondicionamento, reforma ou ampliación dos locais ou outros espazos das entidades que cumpran os seus fins e tamén para que poidan comprar e adquirir equipamentos, mobiliario, dispositivos informáticos, en definitiva, equipamentos que melloren os seus servizos. Por concretar, unha entidade poderá, grazas a estas
axudas, subvencionar, instalar a instalación de rampas ou elementos de accesibilidade, reparar a fachada, cambiar as ventás do local, mercar equipos tecnolóxicos, en fin, un abano de actuacións que deberán estar rematadas antes do 30 de novembro de 2024. As axudas vanse a repartir por concurrencia competitiva e en base a uns criterios transparentes e equitativos expostos. Entre eles, se valorará a calidade do proxecto ou a representatividade do colectivo ou a corresponsabilidade financiera. E o prazo de presentación de solicitudes, que será por vía electrónica, será a partir do día seguinte da publicación no Boletín Oficial da provincia. E coa mesma filosofía que este plan, incorporamos unha liña específica de apoio ás comunidades de usuarios de augas da provincia para o ano 2024. É o Plan Máis Aqua 2024, dotado con outro millón de euros. Aquí os obxectivos non só é mellorar a calidade de vida local, senón que velar polo abastecemento de auga para consumo humano, así como tamén o control sanitario. Poderán solicitar estas axudas tamén de entre 6.000 e 10.000 euros ás comunidades de usuarios de augas con finalidade de abastecemento humano e que estén legalmente constituídas e con base na provincia. Así, serán subvencionables con axudas os gastos derivados de actuacións para a mellora, reforma ou reparación das instalacións de traídas de auga comunitaria, con contadores, canalizacións, tomas de auga, de digitalización, sustentabilidade e eficiencia enerxética das instalacións, a mellora dos sistemas de tratamento e control das augas, as actuacións para a mellora da calidade da auga suministrada, a mellora nos sistemas de captación da auga ou a mellora das infraestructuras de almacenamento da auga, é algo moi importante, que é a legalización de novas concesións ou renovación das existentes. Somos conscientes de que en moitos concellos da provincia hai moitas traídas que non están legalizadas e nós o que queremos é promover ese paso que é o primeiro e fundamental para logo poder ir adquirindo axudas incluso de outras administracións para dotar dunha rede, dun abastecemento de máxima calidade para a veciñanza. E do mesmo xeito que as do Plan Provincia Comunitaria, as axudas do Plan Máis Aqua vanse a repartir por concurrencia competitiva e solicitaránse por sede electrónica e abre o prazo o día despois da súa publicación no BOP. E tamén estas actuacións teñen que estar rematadas antes de novembro do 2024. É unha cuestión tamén importante. Somos conscientes de que estas asociacións, comunidades de usuarios de auga non dispoñen da liquidez, ao mellor, necesaria para afrontar estes pagos destas obras e aquí non van a ter que facer ningún anticipo de diñeiro, senón que unha vez xustificado a Deputación pagará e teñen un mes, xa digo, para presentar todo. Por tanto, tamén é outro avance importante que pon solución a un dos grandes problemas que se poden atopar as asociacións a hora de concurrir a este tipo de axudas. En resumo, 2 millóns de axudas de ata 10.000 euros para poñer un antes e un despois a axuda da Deputación ao noso tecido asociativo. Xa digo, hasta aquí os asuntos da Xunta de Goberno e quedo á espera de que tedes algunha pregunta para formular. Que prazo tedes para presentar as solicitudes? O plazo faloche de 30 días, creo que. A senda que se vai construir aí en Tomesa é coincidente co Camiño Futuro? Sí. Eso puxo unha petición de, non sei, permiso especial para patrimonio ou algo Sí, hai cando todas as actuacións que levan algunha actuación, valga a redundancia, nun ámbito de protección, neste caso do Camiño de Santiago, require unha autorización sectorial de cultura, concretamente do Servicio de Patrimonio. Con respecto á situación do plan da agua, a solución non pasaría mellor porque os concellos asumisen realmente a xestión de todas as traídas de agua dos seus municipios? Bueno, esta é unha medida de axuda indirecta aos concellos, que son os que son competentes en materia de abastecemento. É por iso que detectamos que son moitos
comunidade de usuarias de augas que están poñendo solución aos problemas que tiñan que dar os concellos, ademais de xeito exitoso. Por lo tanto, nós o que facemos é darlle as ferramentas económicas a esas comunidades de usuarios para que poñan solución a un problema de competencia municipal. Quería preguntarle por Santa Clara, porque dice que hai acordo con o Estudo de Arquitectura que se van a encargar do proxecto, que hai datas, que incluso unha reunión que houve en Pontevedra, que non sei ben por que non se dá a conocer públicamente. Entonces, bueno, eu aquí o primeiro que se demostra que o goberno provincial, en particular o vicepresidente Rafa Domínguez, que está traballando con discreción en sen pausa para abrir Santa Clara e convertilo na xoia que merece a cidade de Pontevedra e a provincia. Efectivamente, hai conversacións moi avanzadas co estudo Nieto Sobejano para modificar aquelas partes do proxecto sen acudir ao que é o concurso, para acelerar toda a tramitación e, como consecuencia de todo o anterior, pois intentar iniciar as obras en xullo do 2024 abrir os xardíns á cidadanía, que é a prioridade número 1 que temos. Así que, xa digo, 400 anos despois, se conseguimos abrir os xardíns de Santa Clara, daremos un paso histórico para a cidade e para toda a provincia, e teño que decir que imos no bo camiño para que isto sexa unha realidade. O sea, comezar as obras en Xullo de 2024. pero os xardíns antes ou Os xardíns antes. Sí. Antes de xullo. No. Dentro do conxunto da obra que requiere... É dicir, sí, eso é a prioridade sempre e cando sexa compatible co conxunto das obras a realizar no toda que é a construción, a edificación e máis. Pero a prioridade número 1 é a apertura dos xardíns. é o en si o proxecto de edificio e restauración modificase moito sustancialmente ou... No, sustancialmente, bueno, aquí xa o dixemos, e o vicepresidente Rafa Domínguez así o manifestou, había a parte do xardín de vacialo por completo para convertilo, bueno, no que xa todos sabedes, pois eso elimínase, e logo no outro hai partes que se van a proceder a enfocar de outro xeito, pero nunca modificacións que poderemos calificar de sustanciais, si sustantivas. Pero o orzamento tampouco é excesivo. E co orzamento xa o manifestamos. Aquí contemplábase 21 millóns de euros. Pero digo, o ese parte do xardín tampouco No, home, máis ou menos polos números que manexamos non é algo que se poida calificar como sustancial. Sí, un orzamento que, como dixemos, a contemplación de 21 millóns de euros é raquítico. É dicir, Santa Clara vai a necesitar maior inversión. E estás traballando neso xa como Sí. conseguida? Sí, nesto a verdad que o vicepresidente Rafa Domínguez está facendo un traballo extraordinario. Aquí trátase de implicar ao maior número de administracións posibles. Trátase, xa digo, de implicar ao maior número de administracións posibles. Un proxecto deste calado de interese, xa digo, para o conxunto de Pontevedra, pero tamén da cidade, perdón, da provincia, pois, lóxicamente, eu creo que as administracións seguramente están interesadas en participar deste proxecto e así estamos a traballar. Porque si parece que non era tan desastroso entonces como se había dito no principio, lo de anular todo, de empezar de novo, tal. Nós nunca falamos de anular todo. Se algo caracteriza a este goberno non é de ser revisionista, e todo o que ven de atrás é un desastre, e creo que demos boas mostras delo, non fixemos como outros, e tedes un exemplo nesta xunta de goberno, que é o convenio do Concello de Pontevedra, porque aquí cando chegaron outros no ano 2015, xa con obras abxudicadas en concellos, a veñenseme a cabeza algún como pode ser Moraña, había 7 concellos, Moraña, Vilanova, pois botaron abaixo eso todo, pois nós o que facemos é darlle continuidade, se é unha cuestión que é de interés para a veciñanza, pois no caso doxe, no Concello de Pontevedra, falo da Senda Peonil, e no do museo tamén, no do Santa Clara, o mesmo.
Non sei, hai partes que podemos non estar de acordo ou ter unha visión distinta, pero non é entrar como un elefante nunha cacharrería e botar abaixo todo. Non, hai que aproveitar o bo, é o que entendemos que pode ser obxecto de ser correxido, sempre co propósito de mellorar, pois facelo. Presidente, hai unha pregunta que nos ten aquí de Silvia de Morraza Noticias. Pregunta se hai posibilidade de dar algún detalle dos contenedores para a Mancomunidade de Morraza. Perdón? Dos contenedores para a Mancomunidade de Morraza. Bueno, estos son, dentro do proxecto isto da túa man rural, este é o número 3, pois é algunha solicitude que nace da Mancomunidade, e que todo o que ten que ver, imagínome que virá a pregunta que ten que ver como o reparto e todos os criterios a realizar de ubicación e demais, pois é algo que vai a depender da Mancomunidade. Son contenedores para estos sectores. Sí, sí. Na xestión de... Que? No, eso é... Son... Non sei se ustedes vistos uns que a veces se ubican, ora ademais hai moitos móviles para o que é a recollida principalmente de aparellos electrónicos. A mellor os puntos limpios, pois ti podes depositar outro tipo de pero enfocado principalmente a aparellos electrónicos. Pero na rúa, contenedores na rúa. Ou falan de contenedores no punto limpio. Non, contenedores na rúa. Na rúa. Ou, bueno, o donde o tenda o Concello a poñer. Nos últimos días, a impresión que teñe presa aos alcaldes para que este canto antes o plan máis provincia, para ter conta do que dispoñen para o próximo exercicio. Bueno, eso é unha excusa. Eu cando me din que non poden facer os orzamentos porque non dispoñen da aportación que vai a facer a Diputación, pois é unha excusa. Porque por esa regla de 3, a Deputación ou a Xunta non terían orzamentos. Porque nós dependemos do Estado e non temos nin a máis mínima idea, nin noticia de cal é a aportación do que vai a ser neste caso, pois, a participación do ingreso do Estado. Esos concellos, pois, o mismo, aquí se dá a circunstancia de que o PSOE quere poñer como excusa que a Diputación non lle traslada o que van a recibir do Plan máis provincia, pero no fondo o que hai é que pactaron con moitos casos, con moitos partidos, e non se dan posto de acordo para elaborar uns orzamentos. Dito de paso, pois tamén, os tempos marcámolos nós, o goberno provincial, non nos van a marcar nin o PSOE, nin ningunha outra formación. Hoxe temos aquí un exemplo que traemos a esta xunta de goberno as bases do plan Provincia Comunitaria máis Aqua, e, bueno, xa digo, ao longo dos seguintes días, pois nós ca nosa estrategia, sempre velando polos intereses da provincia, seguiremos anticipando e anunciando plans diversos. Bueno, pois, oye, moitas gracias e teñan ustedes un buen día. Que? Ahora...